Os traballadores da fábrica de Ence en Lourizán rexeitan a medida da empresa de externalizar o servizo médico. Aseguran que se trata dunha decisión unilateral que suporá a eliminación de 4 postos de traballo. Entrará en vigor o 1 de novembro. De que decidía externalizar o servizo médico, de entrada non tería por que ser malo a decisión como tal. O problema é que, como para todo, aproveitan para cargarse persoal que está aquí permanentemente, persoal sanitario, o tese a turnos e o médico da fábrica, e aparte con outras repercusións, como é a presión sobre as baixas médicas no persoal directo, ou, por exemplo, facerse cargo da higiene industrial, porque están obligados ao renunciar á vigilancia da saúde, cando actualmente un cachondeo, como vimos poñendo dende fai meses en todos os medios, e a través de denuncias en todos os medios tamén. Hoxe concentráronse as portas da factoría para amosar o seu rexeitamento a esta decisión, detrás da que ven unha intención da empresa de atacar o que din chaman maliciosamente absentismo. Creen que vai redundar nun empeoramento da seguridade. Se ese accidente se produce nun turno de tarde ou de noite, ou se un traballador ten un dor de cabeza, non pode ser un jefe non cualificado que diga eso non é nada, volve ao traballo e que logo teña unha embolia e morra no sitio, por poñer un exemplo drástico. Ou que teña que ser o traballador o que chama o 112, se é quen de valoralo. Mais aínda nun momento no que o comité de empresa está a denunciar un incremento dos accidentes laborais, algo que xa denunciaron públicamente hai uns meses. Os temas de accidentes están crecendo, este ano levamos un ano máis complicado. Entendemos que non é nin as maneiras nin o momento de sacalo. Nos coincidimos de que estamos alineados coa seguridade, pero necesitamos o servicio médico. Outro día, cando hubo un incidente aquí, a primeira persona que actuou foi a 3 da mañá. A ver, saliu nunha ambulancia, pero a lógica é que a primeira atención que lle dan, as consecuencias son menores. Ademais, apuntan que esta decisión é un paso máis nun plan de recortes posto en marcha pola empresa. Aseguran que nos últimos anos Ence eliminou máis dunha vintena de postos de traballo. 3 anos desde que nos concentramos aquí para celebrar a permanencia, 3 anos no que aquí non entra ninguna inversión, porque a empresa invirte máis en propaganda de inversións na prensa do que realmente invirte na fábrica. Moito fume, moita promesa baldía, pero aquí o único que sai é xente e non entra nada. Pola súa banda, dende a pasteira defenden que a seguridade é unha prioridade, cifrando en 9,1 millóns de euros o investimento realizado pola compañía nesta materia no 2025. Contradín a información dos sindicatos e afirman que a planta de Ence en Pontevedra ten un índice de accidentalidade 22 veces inferior á media do sector e 32 veces respecto da media española. En canto á contratación de Quirón Salud para prestar este servizo de vixilancia da saúde, aseguran que a medida suporá mellores medios técnicos e un seguimento personalizado, entre outras cuestións.